Hola, soy Manuel Alonso. Detrás da cámara estaba grabando Manuel García. Nada, no noso grupo vamos facer unha ensalada de arroz. O primeiro que vamos facer vai ser pelar o allo, tomar a cebola, para despois sofrexir. Ahora vamos a botar un chorriño de aceite de oliva virgen extra para frexir o... Agora botamos os vasos de agua. E o vaso de arroz. Agora botamos o arroz na ensalada. Sacado o arroz da libera e pasar a media hora, alíñase e xa está listo para